Os colectivos contrarios á reapertura da mina do Pino Touro queren que a Xunta faga pública a autorización na que se amosan os termos de explotación de cobre entre os anos 73 e 86, os requirimentos feitos para a restauración dos danos causados daquela no medio ambiente e, por último, os informes feitos polas autoridades nos que se detallan os danos derivados da actividade mineira. Para iso presentaron ante a Consellería de Industria máis de 30 solicitudes. Queremos que temos absoluta legitimidade para acceder aos expedientes xa requeridos. E non entenderemos unha negativa por resposta, salvo que se queira ocultar información comprometida ás plataformas que así o solicitan. Os colectivos reiteran que a reapertura desta mina supón un dano irreversible para o sector gandeiro no Pino Touro e que, ademais, unha condena a morte para o sector marítimo e marisqueiro da Ría de Arousa. Algún director xeral de Minas e Enerxía dinos que se rompa a balsa solo vai sair area. Area, máis unha cantidad de produtos dañinos para a saúde e para a riqueza da nosa ría. Que non nos engañen con que só vai salir area. Que tontos non somos. Nun encontro en Carril, os representantes da plataforma contraria á mina contaron co apoio de varias confrarías e colectivos arousás. O único que non queremos é unha bomba de reloxería aí arriba que en calquer momento poida reventar unha balsa e nos contamine todo. Somos a parte máis productiva que ten toda esta ría, os que generamos os ingresos que hai, directos e indirectos, porque somos o colectivo máis grande que en estes momentos en Galicia está dando traballo. Creen que somos estúpidos, mándanos un técnico, sempre nos mandan un técnico para ver se nos asustan. Un técnico sabe o que sabe e non nos vai dicir a verdad. Mira, un técnico non nos pode dicir que dunha balsa vai salir area. A area amontónese nunha duna ou nun montón, como queiras. Dunha balsa sale agua. Ou senón non é unha balsa. Dunha balsa sale agua máis ou menos contaminada. Unha balsa para que é? É para recoller as aguas residuales do lavado do mineral. Trátese do mineral que sea. Así como particulares e asociacións, estamos obrigados a cumprir a lei. A Administración tamén debería cumprila e rexenerar unha mina que leva 30 anos pechada ou non pechada. Está vertendo cada día, como un día de hoxe que está chovendo, está vertendo millóns de litros de ácidos ao río e iso está nos afectando a nos directamente. Dende a plataforma Mina Touro Pino non reiteran que a súa loita vai continuar e que defenderán a súa causa aínda que sexa a pedeleira, din, como na histórica revolta das Encrobas.